cando estemos dormidos non teñan actividade as neuronas, ni muitísimo menos, simplemente é outro tipo de actividade. Entón, dependendo de como funcione esa máquina, ese encéfalo, pois temos conciencia ou non temos conciencia. E unha das cousas que facemos no noso grupo de investigación é tratar de comprender como funcionan as neuronas desde o punto de vista fisiolóxico, como producen electricidade, como se conectan entre sí, que tipos de circuitos establecen, que información se envían unhas a outras, todo tipo de aspectos relacionados coa función das neuronas, non? Pero antes vos comento algo tamén da estructura. Todos sabedes o que son as neuronas? Estudiastedes isto? Sí. Son esas células que, como digo, non son as únicas, pero son as máis importantes para producir a vosa mente. E dentro do voso encéfalo, pois, ou non dentro, o voso encéfalo está formado por este tipo de células. Este é un exemplo de neurona. Son, realmente, a parte central é como calquera outra célula. É unha pelota así, con unha actividade metabólica particular, pero teñen unha característica que a está desvendo aí, e que teñen prolongacións, ramificacións, que poden chegar a ser de máis dun metro. Así, no noso corpo temos neuronas que esa prolongación se estende bastante. E para que sirven estas prolongacións? Cal é a función? Porque non son como as outras células que están todas así, con esa forma esférica. Sabedes para que sirven, non? Transportar sinais nerviosas. Exactamente, non? Para, bueno, estaba o dixechedes aquí ao principio e ao final. Sí, para enviar información, para conectarse unhas con outras. De feito, esta é unha neurona real, estas son imaxes de neuronas reais. Hai técnicas para introducir un colorante que se vexa, non? E estas tamén son neuronas reais. E os poño esta imaxe porque amosa moi ben o intrincado do tema, non? Estas son as partes centrais, os somas das neuronas, pero despois teñen toda esa rede así complicadísima de conexión. Si nós tratamos de comprender eso, a maneira que teñen as neuronas de comunicarse é producindo descargas eléctricas. Literalmente son baterías. Son baterías que, en vez de ter unha carga como unha pila, estas pilas que usamos nos nosos trebellos, que diferencia de potencia eléctrico teñen, sabes? Estou quitando aquí, unha pila como estas que usamos na nosa vida diaria. Canto? 1,5 voltios, non? As hai de 9 voltios, as hai distintos. Pois, mira, de 1,5 voltios é o que ten este aparato, se consigue esta diferencia de potencial eléctrico acumulando ións determinados, litio ou o que sexa. E as nosas neuronas tamén funcionan porque acumulan ións dentro ou fora da membrana da célula. E a carga, a diferencia de potencial eléctrico, non é de 1,5 voltios, pero non está nada mal, é de 70 milivoltios. Hostia, deben de poñer a mal porque ahora non me tiro a pechar. É de 70 milivoltios. E ese número que tedes arriba, de 85.000 millóns, é o número de neuronas que ten un ser humano cando nace. Así de promedio, cando nacemos, porque despois imos perdendo neuronas ao longo da nosa vida. Agora mesmo todos nós, todas vos e todos vos estades perdendo neuronas de maneira inexorable, pero como temos 85.000 millóns non pasa nada porque son moitísimas neuronas. Perdendo unha neurona por segundo, unha por segundo. Aí foron 4. Perdendo unha por segundo, se, por exemplo, eu estou falando 50 minutos, unha hora, pois perdemos cantas? 3.600, non? Neuronas. É dicir, de salir aquí fatal da cabeza, non? Non é así, porque se facedes os cálculos, perdendo unha por segundo, unha persoa de 80 anos non chega nin ao 4% de 85.000 millóns de neuronas. Así que temos neuronas a mazo, non hai problema. Outra cosa é que existe algún tipo de enfermidade neurodegenerativa, como o Alzheimer ou o Parkinson, que sí que pode producir pois déficits importantes cando se chega a unha certa idade. Entonces, en definitiva, ese trebello que tedes dentro do cráneo funciona con neuronas que están conectadas entre sí por prolongacións e se comunican enviando descargas eléctricas. Estas descargas eléctricas, bueno, isto é unha animación, claro, non é unha imaxe real, pois forman, mediante un código de información, que agora vos vou enseñar, mediante grupos de descargas eléctricas se pode transmitir información. Son literalmente as palabras que se envía unha neurona a outra neurona. Iso está ocurrindo agora dentro do vosso encéfalo e nas outras partes do sistema nervioso, en todas partes. Entonces, unha máquina, así resumindo,
Bueno, este é un cacho, este é un encéfalo humano. Non sei se vistedes alguna vez ou tocastedes un encéfalo humano. Sí. Ojalá sí. Claro, non, sí. Alguén de vos comeu sesos alguna vez? Sí, non? Comiches. Ti tamén, non? Ou se non, ides a unha carnicería que vos deixen ver o encéfalo de, eu que sei, de unha cabra ou do que teñen. Sabedes por que vos conto isto? Porque a textura desta máquina que está producindo a nosa mente é unha textura, curiosamente, así, a mente que é algo tan difuso e tan difícil de aprehender, é tamén unha textura bastante feble, que é como un flan. E aí están as neuronas que producen esta actividade eléctrica. E, bueno, é unha máquina que ten distintas características, non me vou parar ahora con isto, pero temos un mogollón de neuronas moi empaquetadas, hai moitas neuronas por milímetro cúbico, teñen, así se sumamos as fibras, as conexións de cada un dos nosos encéfalos, dun só encéfalo, a distancia que sale é terrible. 180.000 kilómetros hai dentro de cada un de nós, de cables, só de cables de conexións eléctricas. 180.000 kilómetros máis de 4 veces a volta ao planeta Terra polo Ecuador. É unha distancia, non? Ya temos aquí para que vos fallades unha idea de como é eso de fino e como está aí de empaquetado. É un sistema de computación realmente moi particular, non? Hai moitas conexións que se chaman sinapses, isto tamén o sabedes. Tedes dado en clase as sinapses? Bueno, porque vou falar de algunha desas cousas. E despois, era isto co que comecei e que estaba comentando agora, esta estructura está construída a vosa mente. A función de estas neuronas son o responsable de que teñades memoria, de que lembredes o que se chama memoria autobiográfica a vosa vida, de que aprendades unha lingua, ou dúas ou tres, e de que lembredes agora mesmo calquera de vos, así unha persoa con unha educación media da que temos na nosa sociedade, pois termina acumulando unhas 50.000, 60.000 palabras. E vos debedes de ter eso metido aí na memoria, da que parece que podemos ter menos. E claro, como toda a nosa memoria e o noso eu depende deso, se as neuronas morren, se morren máis as neuronas das que necesitamos para que se manteña a arquitectura do sistema, tamén se esvaece o eu, a propia personalidade. E é o que pasa co Alzheimer. A lo mellor é moi probable que alguén de vos teña algún coñecido ou familiar con Alzheimer, porque é unha enfermedade moi común na nosa sociedade. E iso é que existe, cando un se fai vello, pois unha morte máis así máis acusada do normal, no? da morte normal. E mirade, o que quero facer nesta brevísima charla é comentarvos algunhas cousas do sistema nervioso, de como funciona, da evolución e cousas así. Pero antes, vos comento que facemos nós no laboratorio, porque, como vos decía, nós estudiamos a actividade eléctrica das neuronas. E hai un montón de tecnoloxías que se poden utilizar, non? E utilizamos bastantes, pero vos conto unha que é moi simple conceptualmente, é moi complicada de facer no laboratorio, pero conceptualmente é moi simple. Que consiste en introducir unha sonda dentro dunha... Estes son os corpos das neuronas. Andan por aquí, logo están as prolongacións. E agora, inda que isto é moi fino, cal é o diámetro dunha célula? Tedes unha idea máis ou menos? Unha célula, non unha fibra muscular, porque as fibras musculares son bastante longas. Pero unha célula calquera, de calquera outro tecido do vosso corpo, tedes unha idea de canto mide? Unhas poucas micras, 15 micras, 20 micras. Unha micra é unha milésima parte dun milímetro, non? Un milímetro cortado 1000 veces. Pois unha neurona, a parte central da neurona, ten ese tamaño, ten o tamaño dunha célula estándar, que poden ser 15, 20 micras. E o que facemos, o que tratamos de facer cando realizamos experimentos para medir a actividade eléctrica, é introducir unha sonda dentro da neurona. A introducimos dentro. Así que imaginade como ten que ser o tamaño da sonda que usamos. Ten que ser bastante máis pequena. Isto ten unha punta dunha micra ou de menos dunha micra, de 0,7 micras, así. Temos que mirar no microscopio antes que o aparato que vamos a utilizar existe. Sí, isto está conectado con un cacharro que se chama micro manipulador, que podemos mover hacia a distancia de maneira remota esta punta con unha precisión de media micra, ¿no? Podemos decirle, móvete media micra hacia adiante con unha aceleración tal, ou móvete media micra para a derecha, para a esquerda, así podemos moverlo nas tres dimensións.
Pero isto rompese moi fácil, ¿no? Estas sondas, temos un mogollón delas, por suposto, e antes metemos o cacharro nun microscopio, vemos que está, e a introducimos no tecido cerebral. E cando introducimos isto no tecido cerebral, pois facemos unha medición. Coñecedes os aparatos que se utilizan en electricidade, non? Para medir a tensión eléctrica ou a carga dunha pila, os polímetros estes cacharros que se utilizan os electricistas. Tedes visto, non? Ou non sei se tedes usado. Son como... Perdón. Bueno, non me lío. A tecnoloxía é similar, conceptualmente é o mismo. Nos utilizamos, temos unha punta dentro da neurona e outra queda fora. E desa maneira podemos medir a diferencia de potencial eléctrico. E isto é o que medimos no laboratorio. Cando estamos, pois, a mellor 5, 6, 7, 8 horas tratando de introducir unha sonda dentro dunha neurona, o momento no que o conseguimos no osciloscopio, e nos ordenatas que temos conectado ao sistema, nos aparece isto. Isto é a carga da pila. Estamos medindo directamente a carga da neurona, igual que se estivésemos medindo a carga dunha batería, porque isto é unha batería. E nos sale 60 milivoltios. 60, 70 milivoltios é a carga que ten habitualmente unha neurona, calquera das vosas neuronas. Este rabiño así azul é o resultado de estar ao mellor 8 horas dentro do laboratorio. Unha movida, a nós nos poñemos super emocionados cando somos capaces de medilo. Pero é moito máis interesante non só eso, non só medir a carga, sino ver como vai cambiando ao longo do tempo, como vai modificándose a carga eléctrica, e as neuronas son moi especiais porque poden modificar con moita precisión a carga eléctrica que teñen, de maneira que de cando en vez fan isto. Isto é un cambio moi brusco da carga eléctrica. Aquí o que pasou na neurona é que de repente se descargou e se volveu a cargar, ras. Isto está pasando a cámara lenta. Vos poño este registro, cámara lenta para que se vexa ben. Isto é un segundo. E isto acaba de pasar nun milisegundo. Un milisegundo é a duración dunha descarga eléctrica producida por unha neurona. Estos son as descargas eléctricas que antes nesa animación se veían como bolas de luz branca, non? Que se movían. Pero esta é a imaxe real. Así que isto é o que medimos. Medimos que código de información producen as neuronas. Este é unha descarga ao longo dun segundo. Unha descarga aillada non significa nada. Isto non podemos transmitir información con isto. Así, nos sistemas de comunicación necesitamos unha serie de... Isto sería un ao longo de... Unha serie de uns ou de ceros ao longo do tempo. E iso é o que están facendo as neuronas. Tengo que cambiar este vídeo porque aquí non me sale. Daí va. Esta é a mesma neurona, é o mesmo registro, e estes son 12 segundos da vida da neurona. Entón, mirad, en 12 segundos, sí que, porque antes estaba moi ampliado, estábamos vendo así simplemente unha descarga, pero en 12 segundos xa vedes que a neurona produce un montón de descargas eléctricas, e iso está ocurrendo ahora nas vosas neuronas. E amplío un cacho, isto que se vos parece? Claramente, un código de barras. Pois é o mesmo sistema. Un código de barras é un sistema de codificación de información, un sistema binario. E o mesmo sistema que utilizan as vosas neuronas para transmitir información dunha neurona a outra neurona. Normalmente unha neurona non comunica con unha sola neurona. O que fai é comunicar con miles de outras neuronas, ¿no? Entonces está repartindo información e tamén recibindo información de miles de neuronas. É unha secuencia de descargas eléctricas ou de silencios ao longo do tempo. Entón, con isto se pode codificar información. E nós o que facemos no laboratorio é estudar isto. Tratamos de medir as descargas e logo tratar de saber que demos están dicindo as neuronas, que significa isto, ¿no? Entón, correlacionamos isto con, por exemplo, información sensorial que está entrando. Ou correlacionamos isto con algún cambio que nos podemos inducir, ¿no? Hai un montón de aproximacións experimentais. Cando estamos medindo isto, estas descargas eléctricas, para non ter que estar continuamente mirando para o osciloscopio, para o ordenador, tamén as escoitamos. O pasamos por un amplificador de audio e así podemos saber, porque distintas neuronas teñen distintos tipos de comportamento, de códigos. Terminamos acostumbrándonos a que tipo de neurona é simplemente escoitando o ruido, ¿no? Escoitando o código que está producido. Ainda que non saibamos que significa, sí que teñen patrones que son como recoñecibles. Así que isto pasamos por un amplificador de audio. E isto é a mesma neurona, agora é esa escoitada. É simplemente pop, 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 pop. Se se pasa isto por un amplificador de audio, sonan así como disparos. Pero vou pasar
o rexistro en tempo real, e así vos facedes unha idea de como é a capacidade que ten unha neurona de producir descargas eléctricas para codificar información en tempo real. Este é un rexistro de verdade. É a vida íntima dunha neurona. Hai moitas outras técnicas, vos poño únicamente unha que é moito máis sinxela de facer que a anterior, pero tamén dá unha información que é distinta e a nós nos interesa, que consiste en introducir tamén unha sonda, pero en vez de tratar de metela dentro da neurona, o que facemos é a deixamos así, fora. Que hai entre as células no corpo humano? Que é o que hai? Espacio interestelar? No, sí que sabes o que hai, non? Só que non me queres decir. Hai o líquido extracelular, non? Hai líquido, simplemente hai... Nós somos esencialmente animais acuáticos, non? Somos un conglomerado de células que se levan moi ben entre sí, pero que viven flotando nun océano de un líquido de sales, non? De sodio, de potasio, de cloro, hai distintos ións. E cada célula individual é realmente un bicho acuático, non? Se comunican, están relacionadas entre sí, e o que hai entonces entre as neuronas non están tan separadas como se ve aquí. Isto é simplemente porque é unha animación que fixemos para demostrar isto, para ensinar isto. Están pegadísimas, ¿no? Pero entre as neuronas hai líquido, e ese líquido conduce a electricidade. O líquido que temos entre as nosas células conduce moi ben a electricidade. Non o fagades en casa, pero se metedes os dedos nun enchufe comprobaredes que conduce moi ben a electricidade. Non o fagades, entonces, que pasa se deixamos a sonda simplemente no líquido extracelular entre as neuronas? Pois que podemos medir un volume de encéfalo, un volume que sigue sendo moi pequeno, son unhas pocas micras cúbicas, pero se ese volume incluye as prolongacións de varias neuronas, cada vez que unha destas neuronas produzca unha descarga eléctrica, pois nos poderemos medir esa descarga eléctrica. E a ventaxa que ten esta técnica, que é moi simple, porque consiste en meter simplemente a sonda, é que podemos correlacionar a actividade de varias neuronas, a actividade que están producindo de maneira simultánea varias células. Iso é super interesante porque nos permite comprender ou tratar de comprender como un código de información pues, pode modificar outro código de información, ¿no? E moitas outras cousas. E este é un destes registros. Este é un osciloscopio do laboratorio. Este é un vídeo que vos poño que é así simplemente grabado co teléfono móvil, pois estaba grabando, que estaba registrando, e cada unha destas inflexións que ides ver, cada unha destas descargas é unha descarga dunha neurona, é un sinal, teñen distintos tamaños porque este é un sistema de medición distinto, pero cada unha destas representa unha neurona. Entón, aquí había, polo menos, 3 tipos distintos de neuronas, ¿no? Esta. Así que ides escoitar uns segundos da actividade eléctrica de 3 neuronas, 4 neuronas, podíamos estar registrando aquí. E este vídeo nos sirve para darnos idea da exuberancia desa actividade, do activísimas que están as neuronas. Dentro de 2 semanas vou poñer este vídeo nunha charla que teño que dar en Valencia e vou facerlles o chiste da mascletá, porque sabedes a mascletá, que é unha celebración de un petardeo máximo que fan ali. Pois soa exactamente igual, non sei se tedes vivido unha mascletá, pero é un mogollón de petardos tirándose así a ver, non? Pois é o que tedes dentro da cabeza, non? Entón, imaginad, estas eran 4 neuronas, non é de extrañar, entonces, que se aí dentro temos 85.000 millóns de neuronas, pois eso dé lugar a unha mente realmente complicada que é capaz, pois, incluso de escribir poemas ou de enamorarse, ¿no? De facer cousas complicadísimas e difíciles de explicar e que non sabemos como se poden facer. Eso é o que tedes aí dentro. Estas descargas eléctricas, isto é unha observación eléctrica dunha actividade que hai de verdade. Pois temos tamén microscopios. Estos son experimentos que aquí non os temos. Ata onde eu sei, en toda España non hai ningún cacharro destos. Pero estos eran experimentos que fixemos. Eu non participei neste en concreto, pero bueno, outros similares, nun
nun laboratorio no que estive traballando no estranxeiro, e o que se está vendo aquí é unha neurona, estas son as prolongacións dunha neurona, as dendritas dunha neurona. Coñecedes as partes, non? E as dendritas teñen espiñas dendríticas, non todas, pero algunhas teñen espiñas. Son simplemente zonas de contacto para aumentar a capacidade de establecer contactos, non? Sinapses. E isto é un microscopio que permite observar un tecido neuronal vivo. Aquí non hai, sabedes que un problema que hai para estudiar o sistema nervioso dos seres humanos é que non nos deixamos. Imagínate que che dicen, déxame estudiar a tua cabeza, escapas correndo, non deixas que te faga un fural e te metan unha sonda, non? Así que casi todo o que sabemos de como está organizado o sistema nervioso dos seres humanos é estudando tecidos mortos. Pero agora existen un microscopio, un tipo de microscopio que se chama microscopio de 2 fotóns que permite observar un tecido vivo en funcionamento. Isto non é con seres humanos, isto é con unha rede. O fascinante é que se ti estás observando as neuronas, podes velas físicamente, tridimensionalmente, sin ter que matar o animal ni facerlle nada raro, simplemente unha ventaniña no cráneo. E ao mesmo tempo lle introduce... Sí, bueno, en investigación con ratas é moi habitual, non? Se fan cosas realmente... Unha ventanilla no cráneo non supón nada, non? Para o que se pode facer con outras técnicas de investigación. Se ao mesmo tempo se lle mete unha sustancia que se coloree cando a diferencia de potencial eléctrico da neurona se modifica, é dicir, cando cambia a súa actividade eléctrica, podemos ver as descargas eléctricas. Non podemos ver os cambios de electricidade. Isto é o que ides ver aquí. A escala de tempo está modificada. Realmente non me lembro de cal é a escala de tempo, teño que anotar o que. Pero estes cambios que vedes, que de repente se pon verde, todo ou alguna parte, son cambios porque están medindo a diferencia de potencial a partir de cambios no nivel de cálculo. É simplemente exemplos que vos quería poner. Non me lío máis con isto, porque senón despois non vou ter nada. E agora cambio, non? Un pouco. Quería contarvos máis ou menos que tipo de cousas se poden investigar aquí, así con unha precisión extraordinaria en distintos laboratorios, nas universidades en Galicia. Isto en concreto se pode facer tanto en Vigo como en Coruña como en Santiago. Pero cando se fala de calquer aspecto de calquer ser vivo, sempre hai que ter moi clara cal é o marco conceptual evolutivo. É dicir, calquera cousa que queramos estudiar desde o punto de vista estructural ou funcional ten que ter unha explicación evolutiva, ten que ter algunha razón de ser. E por eso poño aí o da evolución, que sempre me gusta contar cousas sobre a evolución do sistema nervioso. E a cousa é, as plantas, como esta, que se chama Arabidopsis thaliana, non teñen sistema nervioso, non teñen cerebro, non teñen encéfalo. Eso debe ser que non o precisan. E, sin embargo, todos os animais, casi todos, non todos, pero casi todos os animais, desde esta tenra e linda carracha ata esta formiga, e calquera de nós, por supuesto, temos sistema nervioso. Entón, ten que existir unha poderosa razón evolutiva para que os animais desenvolvésemos sistema nervioso e as plantas non. A razón é moi simple, non? Tampouco hai que darlle moitas voltas. Non sei se a alguén lle salta a cabeza a diferencia esencial que fai que nós precisemos, iba a dicir xa a razón, sistema nervioso. Cale, nos podemos, como decía antes, utilizar o sistema nervioso para escribir un poema, pero si pensamos nalgo que compartamos con todos os animais e que non teñen as plantas, que podería ser iso? Que nos desplazar. Como? Que nos desplazar. Exactamente, non? A capacidade de producir un comportamento, desplazarnos, movernos. As plantas tamén se moven, non? Movimento non sería moi preciso o término, porque as plantas teñen tactismos e teñen distintos tipos de movimientos. E hai plantas carnívoras que teñen movimientos moi interesantes, pero que non dependen dun sistema nervioso. Ainda que eu aquí poño movimento, desplazamento é quizáis mellor término. Necesitamos movernos para 14.000 cousas, non? Agora vos comento, as plantas non? Así, obteñen o que precisan do solo, auga, potasio, sodio, nitróxeno, obteñen carbono, sabedes, a través da fotosíntesis, utilizando a radiación electromagnética do sol, pois quitamos o carbono ao CO2 e nos quedamos, bueno, se quedan
o carbono, desa maneira construen sustancias orgánicas e logo nos comemos directamente as sustancias orgánicas ou a quen se come as sustancias orgánicas, non? Nos comemos as plantas ou os herbívoros, esencialmente. Non temos moitos carnívoros na nosa dieta. Terrestres. Comedes algún animal terrestre carnívoro? Gato. Pode ser, non? Aquí en Galicia está... Se comeu moito gato, agora non. Comedes algún animal terrestre carnívoro? León? Non. Eso, ao revés, o león sí que nos pode comer a nós. Jabalí? No, pero jabalí non é carnívoro. Por eso digo terrestre. Sí, peixes sí que comemos un mazo de peixes carnívoros, non? Os atúns, todos estes grandes depredadores, incluso a robaliza, a lubina, tamén. Pero mirade, que me lío. Os animais necesitamos producir un comportamento contraendo músculos. Y necesitamos entonces un sistema que se encargue de controlar la contracción dos músculos, ¿no? Entonces ese comportamento utilizamos para buscar alimento, para reproducirnos, para buscar refugio, para calquera cousa, e todo eso nos permite sobrevivir. Entón, é absolutamente esencial a produción dun comportamento mediante a contracción de músculos, e hai entón un proceso evolutivo que explica isto, que vos conto aquí moi rapidamente cal é a idea. A idea que se manexa é que, bueno, para contraer un músculo, é dicir, para producir un comportamento que se fai é modificar a longitude de un cacho de tecido, dunha célula, neste caso son fibras musculares. E hai animais que teñen como varias fases do que se considera que foi o proceso evolutivo. A partir de células únicas, hai animais que teñen células, animais marinos en concreto, que teñen unha parte que é sensitiva, non, como un cilio sensorial, e teñen unha parte que é motora, unha especie de músculo que permite que esa célula cambie de tamaño. Pero o sistema é máis eficaz si, en vez de ter todo o traballo acumulado nunha única célula, dividimos a cousa e temos células que sexan sensoriais, que se encarguen de detectar algún aspecto do mundo exterior, e células que se encarguen de modificar o tamaño do corpo, do tecido, ou de mover unha parte do corpo. E incluso, o seguinte paso, non? O sistema funciona incluso mellor desde o punto de vista da capacidade de computación e de organización, é máis eficaz se temos células intermedias que reciban información sensitiva e que, sobre a base desta información, decidan como se van a contraer os músculos. Entonces, esta célula vermella sería como a nai de todas as células do vosso sistema nervioso. O sistema nervioso é este. É o sistema que está facendo de intermediario. Así, se o pudese resumir en dúas palabras, o que fai o vosso cerebro, isto é o cerebro, recibir información do mundo exterior, non? Recibimos, pois temos un sensor de radiación electromagnética, temos sensores temos barómetros de precisión, non? O oído son sensores de alta precisión da vibración, das ondas de choque do ar. Temos sensores de texturas e así hasta polo menos 9 tipos distintos de sentidos. Con esa información, o que se fai é decidir como vamos a producir un comportamento. Isto é o que compartimos con todos os animais, non? Claro, se lle dicimos a unha carracha, escríbeme un poema, pois non se vai a enterar, non? Pero, si o que sí que compartimos con todos os animais e que explica a razón evolutiva deste pelotazo que temos aquí de células, esta protuberancia grande de neuronas, sería iso. Mirade un detalle. A alimentación sensorial é absolutamente necesaria para que isto funcione. Sin alimentación sensorial, mirade que é a esencia da súa razón de ser evolutiva, a entrada sensorial. Así que si se eliminan as entradas sensoriais, o funcionamento do sistema nervioso está comprometido. Aí pode haber graves problemas. Non sei se vos coñecedes este centro de detención ilegal que teñen os Estados Unidos en Guantánamo. Coñecedes? Escoitaste de falar deso? En Cuba. Sí, no sur de Cuba, en Guantánamo. Porque estas fotos se fixeran moi coñecidas despois do 11 de setembro, non? En que ano foi isto? A 2001. E vos estabades a piques de nacer, non? De que ano sois? 2002, 2003. Pero despois, bueno, como isto sigue funcionando, por que vos poño isto? Porque o que estaban facendo aquí
estaban aplicando unha tortura que consiste na deprivación sensorial, é dicir, bloquear a entrada sensorial a un sistema nervioso é unha tortura, porque o sistema se desestabiliza por completo. E o que lle fan é bloquear a visión, ¿no? con as gafas así que bloquean por completo, a audición con cascos destos como os que se utilizan nos aeropuertos, se bloquea a entrada de sensacións químicas e estes son os guantes moi grosos que te impiden ter tacto, ¿no? Así, 4 entradas importantes para o funcionamento da máquina están sendo bloqueadas, así que aquí entras en, non sei, así, todos os tipos de problemas psiquiátricos que poderían causarles, pero supoño que grandes. E hai aquí un comentario que vou facer que antes falando con Bernardo non o tiña para esta charla, pero lembrei que o comentei hai pouco noutra charla e me parecía interesante. No, reflexionando sobre isto, non sei se tedes algunha vez pensado, bueno, sabes que na nosa sociedade hai personas que son cegas de nacemento, ¿no? Ao mellor coñecedes algún, ou tedes algún familiar, ou que son xordas de nacemento. E as xordas teñen dificultades para desenvolver unha linguaxe oral e entón son, non é que sexan mudas, pero non desenvolven unha linguaxe oral e fan unha linguaxe de xestos. Pero pensastes algunha vez ou coñecedes alguén que sexa xordo e cego de nacemento? Hai un documental de Werner Herzog, que é un director de cine de documentais alemán, bastante mítico, e que vai sobre isto, ¿no? O país do silencio e a escuridade. Que hai dentro da cabeza dunha persoa que... Vou quitar o son. Que hai dentro da cabeza dunha persoa que desde que nace é cega e xorda, ¿no? Únicamente pode interaccionar co mundo a partir do tacto e do olfato. Como se lle dice a esa persoa, mira, este é o mundo no que vivimos, ¿no? Somos unha sociedade complicada, somos persoas, hai sexos, hai cousas, hai distintos traballos, a xente estudia, utilizamos un sistema de comunicación altamente especializado que se chama linguaxe, que nos permite producir, nos permite facer intercambio de información entre mentes dunha maneira única no planeta, porque non hai ningún outro animal que teña algo parecido. Utilizamos sistemas simbólicos de comunicación. Como lle comentamos todo isto? Unha persoa xorda e cega, como é iso? Interesante. E por que vos conto isto? Porque houve unha persoa xorda e cega super interesante, esta muller, que se chamaba Helen Keller. E Helen Keller foi xordo, non tivo ningún tipo de educación especial, así, era unha rapaza xorda e cega, era un bicho salvaxe. Ata os 7 anos non lle veu unha maestra a tratar de enseñarlle unha lingua, porque a única forma que temos de empezar a comunicarnos entre mentes é mediante unha linguaxe, ¿no? A linguaxe nos permite ter un sistema completo de comunicación. Así que se ti lle queres comentar a unha persoa xordo-cega algo, primeiro tens que enseñarlle unha lingua, pero para enseñarlle unha lingua primeiro tens que enseñarlle que, mira, colega, aquí o que estamos tratando de enseñarche é que temos un sistema de comunicación simbólica, de tal maneira que eu podo falarche dun elefante sin que estemos sin ter o elefante diante. Isto non é nada doado. Bueno, isto dá lugar a moitas reflexións, pero me vou a centrar, que me estaba descentrando. Helen Keller aprendeu inglés, entón escribiu, e é moi interesante porque como ata os 7 anos era un bicho salvaxe, así, sin ninguna lingua nin nada, pois, e ela despois foi unha persoa extremadamente brillante, escribiu e deixou así moi claro como eran ese proceso na súa mente, como era ela antes de ter unha linguaxe e despois, ¿no? Aprendeu inglés, e aprendeu francés, e aprendeu alemán, e latín, e grego. Foi unha tipa moi particular. Pero cando tiña 7 anos non tiña linguaxe. E o único que tiña pois eran as sensacións viscerais que ten un animal, ¿no? Pois fame e que sei, que ten calquero mexas, non parece así. Tes fame, comes, cagas mexas, dormes, te despiertas, non sabes nada, porque é unha persoa xordo-cega. E esta é unha foto cando tiña 8 anos. Esta era a súa profesora, que se chamaba non me sale o apelido, yo ahora o apelido non me sale, creo que teño aquí, Anne Sullivan, ¿no? Anne Sullivan.
Bueno, pois enseñou unha linguaxe. Bueno, o momento, a forma de enseñar unha linguaxe, Helen Keller o relata con moito detalle porque se lembra perfectamente, non? Pasaba de non saber nada a saberlo. Foi un día en que Anne Sullivan lle puxo a man debaixo dun chorro de auga e ao mesmo tempo noutra man lle facía o xesto que se fai. As persoas xordocegas utilizan un sistema de xestos que se imprimen na man, non? Sabes, igual que as persoas xordas fan xestos que podes velos, non? Porque a visión lle funciona. Se eres xordocega, o xesto como non o ves, o plantas na man. Non é escribir as letras na man, sino que son xestos concretos, non? É un sistema simbólico concreto. Que facía o xesto da auga. E aí, esta rapaza de 7 anos ligou as dúas cousas e dixo, hostia, isto debe de ser isto, pero de outra forma, non? E a partir de aí, pois, aprendeu unha linguaxe. E, bueno, e por que vos meto todo esta historia de Helen Keller, de maior? Por que vos conto todo isto? Porque resulta que amosa moi ben como un sistema nervioso non é nada realmente se non existe interacción co entorno social, non? E a razón, claro, que ainda non expliquei a razón. Helen Keller decía que antes de comprender que había palabras e que existía unha linguaxe que se podía comunicar, non só que non sabía que había outros seres humanos ou que non tiña nada claro, sino que ni siquiera tiña consciencia de que existía. É dicir, é un ser que dormía, cagaba, mexaba, comía, pero que non tiña consciencia da súa propia existencia. E foi únicamente cando produciu unha lingua e se comunicou con outros seres humanos cando xurdiu a súa consciencia. E é moi interesante isto, porque isto mostra que somos seres extremadamente sociais, pero que incluso a aparición da nosa consciencia depende da interacción con outros seres sociais. Bueno, isto é un añadido que metín aquí desta charla sobre o cerebro que se me ocurriu agora. Pero vou seguir falando da evolución rapidísimamente, no, porque quería comentar como dous ou tres pasos da evolución do sistema nervioso, non? Así que vai conducindo cara ao sistema que temos os seres humanos. E unha delas é que unha vez que se desenvolve este sistema para interaccionar co medio, pois unha das habilidades que tamén desenvolve e non pode non desenvolver realmente é a capacidade de predecir o futuro. Como vedes isto? Parece un científico hasta aquí ou de repente digo unha gilipollez, non? Algún de vos é que de predecir o futuro? Algún tipo de futuro? Hombre, sí. Si ves una pelota rodando sobre una mesa, sabes que se va a caer. Claro, no, por exemplo, se ves unha pelota rodando sobre a mesa, sabes que se vai caer. Pero de forma automática, moitos animais vimos cunha capacidade de predicción de futuro. Bueno, isto vos lo poño aquí porque é un aparato de alta tecnoloxía que detecta a capacidade de predicción do futuro. Creo que teño un aparato desos aquí. Se venden os chinos. Este cacharro, non? Detecta a capacidade de predecir o futuro. É un putazo, mirade, esta. Como te chamabas ti? Sí. Como? Lola. Eres quen de predecir o futuro, tío? Non sei. Non sabes? A ver, bueno, isto como detecta, xa, agora vamos a saber. A ver, agarra o cacharro. Impresionante, non? Así, vos pareceu normal. Bueno, claro, porque todos nós vimos con esto de serie. Todos nós vimos con esto que acaba de facer Lola de serie. Pero mirade unha cousa, se reflexionamos un pouco sobre o tema é bastante interesante, porque Lola comeza a mover a súa man, o seu antebrazo e o seu brazo no momento de agarrar bueno, vamos a chamarlle pelota, non? No momento de agarrar a pelota ou antes. Vamos a ver. Un pouco antes, non? Bastante antes realmente, en términos de milisegundos, que é a velocidade de funcionamento das neuronas. Pensade que unha descarga eléctrica dura 1 milisegundo, e teñamos moitas, pois é antes. E isto é o que represento aquí con esta imaxe. Este señor está facendo unha predición similar a que acaba de facer Lola. Lola acaba de facelo porque estamos aquí agradablemente relaxados nesta charla. Este señor ao mellor vive deso, non? Pero mirade, o que está facendo, hoxe en día ainda non somos quen de construir un robot, un sistema de inteligencia artificial que faga isto. O que está facendo o sistema nervioso deste señor é a partir da trayectoria. Te copiaron del aparato que te... Como?
Sí, sí que o copiaron, sí. Ao mellor coño unha idea de aquí, non me lembro, pode ser, tío. A partir da información que o seu sistema visual está obtendo da trayectoria e da velocidade desta pelota, o seu sistema nervioso está facendo unha predicción extraordinaria, tan extraordinaria como que está enviando ordes de contracción a un mogollón de músculos, a moitísimos músculos. Mirade para él a ver se le queda algún músculo por contraer. A un mogollón de músculos, neste caso, para facer un movimento con precisión. E isto, de facer este tipo de prediccións, é algo que realmente ten que xurde automáticamente evolutivamente, porque ser quen de predicir o futuro inmediato ten ventaxas evolutivas. E digo que xurde evolutivamente si se dan as circunstancias de que existan, de que se produzan por mutación. Sabes como funciona a evolución, non? Algún tipo de xen que sirva para ter esa habilidade, non? Eu conto sempre esta historia de pensar en algún ancestro dos seres humanos de hai algún ancestro noso de hai non sei, de hai 30 millóns de anos, non? Vou poñelo máis para aquí, para que teña forma de un de hai 10 millóns de anos, non? Para que teña unha forma así de primate. Está así repalchingado tranquilamente á beira dunha montaña e mira para arriba e ve que hai un pedrolón enorme que vai caendo pola montaña abaixo. Ese ser ten esencialmente dúas opcións. Unha é ver así para arriba e dicir, mira, un pedrolo, e a outra é afastarse rapidamente, non? Entón, todas vos sodes descendentes dos que se afastaron, porque aquí a selección natural é implacable. Entón, mirade, é implacable. Se a capacidade de apartarse está de algún xeito codificado xenéticamente, eso se vai a manter. E isto de ser quen, sobre a base do que observamos, facer unha predicción do futuro inmediato, é moi común, non é unha habilidade moi así para presumir dos seres humanos. Non sei se sabedes cazar moscas. Cando ides cazar unha mosca, pois a mosca, deixademe baixar o volumen a este. Cando ides cazar unha mosca, a nosa man é como pedrolo para a mosca e se afasta perfectamente. A técnica depurada para cazar moscas consiste en facer non unha predicción, sino unha predicción da mosca. É dicir, unha metapredicción. Tedes que facer unha metapredicción. Se depurades a técnica, pois cazamos moscas perfectamente, porque nós podemos facer metaprediccións. Podemos facer metaprediccións. E aquí poño isto porque nós compartimos coas moscas o tema de... Coas moscas compartimos, bueno, con moitos animais, a cousa de poder facer prediccións do futuro inmediato de forma automática, de forma... é unha reacción visceral, non? Si, non é para sacarlle méritos a Lola, pero é unha reacción que todos temos, non? Aquí é unha reacción visceral. Sin embargo, seguindo cara ao sistema nervioso dos seres humanos, bueno, de moitos mamíferos, pero en concreto, os seres humanos modernos, somos quen de facer algo moi especial, que non o fan coa precisión coa que o facemos nós casi ningún outro animal, porque nós temos unha cousa que se chama man. A capacidade que temos para contraer, para regular con precisión as extremidades distais, os dedos das mans, é absolutamente sobrenatural. Non hai ningún outro primate que faga nada parecido. Pensade, por exemplo, nas toscas mans dos nosos parentes máis próximos, que son os chimpancés, os bonobos, os orangutáns e os... Bien, pois, o que podemos facer non é só mover as mans con moita precisión, senón memorizar movimentos aprendidos, moi precisos. E iso de ser quen de memorizar movimentos e despois realizalos con máis ou menos... A habilidade tivo que ser algo moi importante no proceso evolutivo, porque forma unha parte moi importante do noso encéfalo. E eu, cando pensaba en memorizar movimentos aprendidos, me está dando luz.
pensaba, por exemplo, nesto, porque como isto non nacemos sabendo facelo, hai que practicar, pois é un exemplo, pero isto, non, así facer malabares é un exemplo de algo que todos, así, algo que todos facemos algún tipo deste movimento. Non sei se alguén quere facer, ou sabe facer. Pero andar en bici, sabes andar en bici. O proceso de aprender a andar en bici é similar, ¿no? Cando empezamos a andar en bici, temos que estar conscientemente, cando empezamos a aprender a andar en bici, estamos conscientemente controlando os axustes posturais que temos que facer para non caernos. A ver si... Eu vou apartar da luz. Aquí. Os axustes posturais para non caernos, ¿no? E, o que sei, darlle a volta con soltura a unha tortilla ou facer surf sin... Así, pues todo consiste en facer movimento. O que quería resaltar con isto é que cando estou facendo isto non teño nin idea de que músculos estou contraendo. É un movimento completamente automatizado. Teño idea de que movimento estou facendo precisamente cando fago peor, porque cando estás aprendendo e cando conscientemente estás tratando de regular como é a forza que lle das e todo eso, con calquer movimento aprendido. Entón, cando aprendes a montarte na tabla de surf e a facelo de xeito automático, cando xa non estás pensando precisamente que tens que facer, non? E isto, por que insisto nesto? Porque resulta que de todo o encéfalo, de todo o que tedes dentro do cráneo, a parte que en número de neuronas é máis importante, se dedica precisamente a isto, a almacenar movimentos de alta precisión aprendidos, que non nacemos con eles. Así que tuvo que ser algo importante na nosa vida, sobre todo pois para escapar de xeito eficaz dos nosos depredadores ou para cazar, non así a outros seres ou para conseguir os nosos obxectivos. Isto de ser quen de mover os músculos. E con que parte facemos isto? Mira, isto é o que hai dentro do cráneo, o encéfalo. 85.000 millóns de neuronas, vos decía. Pois mira, de esos 85.000, 70.000 están aquí. 70.000 millóns, non 70.000 neuronas, 70.000 millóns. É a inmensa maioría. E sabedes que isto é o cerebelo? Normalmente, cando se fala da máquina que construe o que sodes, se fai referencia únicamente, por desgracia, ao cerebro. O cerebro está parte de aquí. Logo hai máis partes, temos o cerebro, o diencéfalo, o tronco encefálico, o cerebelo, e todo está funcionando de maneira moi cohesionada. Pois a inmensa maioría das neuronas está no cerebelo, e o cerebelo, como estaba dicindo, encárgase de realizar movimentos con precisión. Os movimentos, por exemplo, para facer calquera tarefa manual. E de almacenar nas neuronas do cerebelo, nas sinapses, na enorme cantidad de sinapses que hai aquí, están almacenadas a memoria deses movimentos. Bueno, eu podería, así, despois de facer este percorrido evolutivo para o que sigo un pouco máis. Sigo hasta a media. Ou así. Parece, ou sí, para... Vale, se acabo. Mirad, entón, unha cousa, e así remato con isto. Unha cosa que nos podemos preguntar é, e entonces para que demos sirve o resto, non? Si estas neuronas, a inmensa maioría das neuronas as utilizamos para movernos, estas outras para que son? Bueno, pues son para realizar moitas das actividades que son características dos seres humanos, por exemplo, o desenvolvemento da linguaxe e o pensamento abstracto e o almacén dos símbolos que utilizamos na nosa vida cotidiana está aquí. Pero, así tirando un pouco máis para atrás, para facer un comentario de cousas que compartimos con outros primates que realizamos nesta parte, o cerebro, en concreto, é unha rexión que se encarga de realizar unha representación interna do mundo exterior. Unha representación interna do mundo exterior, é dicir, nós podemos establecer prediccións e elaborar plans de acción sobre o futuro porque podemos xugar coa nosa memoria, non? Temos unha memoria que se chama memoria autobiográfica e a partir de aí podemos cotexar os nosos plans de accións coa nosa historia así de vida e trazar plans, que isto é tamén algo moi novedoso, non? Poucos animais poden facer eso porque nós para pensar necesitamos linguaxe tamén.
Entonces, establecer un plan de acción depende da lingua. Pero, non, si, quería quedarme en algo muitísimo máis simple e entretido. A mensaxe desta parte última da charla é que todos nós construímos a percepción que temos do mundo exterior a partir das entradas sensoriais, sensitivas. Pero algo que tedes que ter claro é que é unha construcción, é unha reconstrucción. Nós temos órganos dos sentidos que captan algún aspecto moi concreto do mundo que hai aí fora, pero todo o que estamos percibindo continuamente é un constructo que en gran parte é inventado. E eso tedes que terlo claro, porque se a sociedade o tuvese clara, resolvería moitos problemas e moitas disputas e moitos debates estúpidos. Mira, de unha cousa fácil amosar isto con o sistema visual. Non sei se se percibe, cando mirades esta imaxe percibides movimento. Yo sí. Depende da distancia e tal. Ay, Dios mío. ¿Sabes, Marta? Si te quedas así. O movimento, da igual que teño varios exemplos. O movimento se percibe, así, depende do tamaño e da distancia e da luz. Pero un movimento que non está, esta non era unha imaxe que se movía, non? Era estática e era algo que ocurría únicamente dentro da vosa percepción consciente. Este é outro exemplo respecto á percepción das cores das cousas. As cores existen fora do vosso cerebro? Que é o que hai fora? Que é o que hai fora que é o que hai aí? Que estamos captando pola retina? Radiación electromagnética. E sabedes que distintas frecuencias da radiación electromagnética son interpretadas polo noso sistema como distintas cores, non? Por exemplo, a túa chupa azul a percibimos, bueno, chupa, por decir algo así, esa sudadera, non? Ou ese chándalo, como le chamas a eso? Prenda, chaqueta. A chaqueta azul é azul, a percibimos azul porque está absorbendo todas as longitudes de onda, excepto as que teñen unha frecuencia, que é a frecuencia máis rápida que podemos percibir, as frecuencias azuis e violetas, que entran dentro dese rango e nos construimos como azul, pero é algo que existe dentro únicamente da nosa cabeza, non? O que hai fora é radiación electromagnética e distintos animais poden utilizar esa radiación para outra cousa. Eso non é unha chaqueta, eso é un jersey, o laranxa. Sí, iso é laranxa. Pero ese jersey Pepe laranxa o percibimos como laranxa porque está reflectindo unhas longitudes distintas a esta chaqueta Adidas, non? Que reflicte longitudes distintas e a nosa mente construye unha cousa distinta. Pois mirade, o que estamos percibindo depende non só da radiación electromagnética da cousa que estamos mirando, senón tamén do contorno, e vos poño con este exemplo. Me estou liando, non quería liarme tanto con isto. O A forma parte dos claros ou dos oscuros? E o B? E o B forma parte dos claros. Calquera persoa que non teña ningún tipo de defecto na visión debe de percibirlo así, porque esta imaxe ten os axustes de luminosidade e de intensidades de grises para que se perciba así. Sin embargo, como xa comentou alguén por aí, son exactamente idénticos, o A e o B. A diferencia é que o noso sistema percibe, realmente construe intensidades de gris distintas dependendo do contorno, é dicir, aquí o contorno é neutro, é idéntico para os dous e percibimos realmente a intensidade de gris que se está proxectando. Aquí percibimos como máis claro, pero sigue sendo idéntico a este. Aquí non fixe nada, simplemente lle puxe unha chapa por encima. Volvamos ao símbolo. Isto é un pouco máis espectacular, porque aquí nos demostra que ni siquiera unha mesma longitude de onda nos construe sempre a mesma cor, e incluso podemos construir percepcións de cores a partir de longitudes de onda que son que en principio serían para o gris. Isto de que cor o percibides? A cruz do medio? Eu percibo un gris azulado, máis ou menos. E isto ten un ton amarelo. Todos o percibimos máis ou menos así, porque aquí é normal que existan discrepancias. Sin embargo, as dúas cruces, cando quito o contorno, son grises. Son exactamente grises. Este amarelo só existe dentro da vosa mente.
non existe en ninguna outra parte. Agora vos amoso a historia. E isto, este azul tampouco. Aquí hai tres cousas mesturadas que son moi espectaculares as tres. Primeiro, que unha mesma longitude de onda pode producir unha mesma longitude de onda que en principio é de cor gris, pode producir cor, un cor distinto, e que ademais esa mesma longitude de onda, dependendo do contorno, nos produce dúas cores distintas. Para que vexades, aquí non estou facendo ningún truco raro. Isto simplemente vou entrar na presentación de PowerPoint. A ver si non vexo a cara. Madrid. Mirad aquí, perdonade, que xa remato. Isto é a presentación, non no ordenado. Esta a imaxe que teño e logo teño esta, que está aquí, a seguinte, que é onde lle poño esta plancha, non? Para que aquí o percibides o amarelo, sí, na dereita. E aquí xa non, non? Isto é exactamente a mesma de arriba. O que fixen aquí foi poñer unhas... Así a man diseñei esta historia, non? Para que se acoplara perfectamente. Entonces ahora vou non quitar a man para que vexades que non hai ningún tipo de truco estúpido, porque os trucos estúpidos non forman parte da ciencia. A ver, ahora como percibides? Hai un tono, bueno, como é máis pequeno e ten moi pouca luz, pero hai un tono amarelo por aí. Vou dar para atrás para que se vayan acoplando as historias esas. E ahora como vedes? Gris. Bueno, o color gris, porque agora o fondo é neutro, é o color verdadeiro, non? O amarelo simplemente aparece cando modificamos o contorno. Bueno. Vou a seguir. E vou a rematar xa, porque senón me vou alargar moito e non podo. Hai unha reflexión moi interesante que consiste en que isto de que nos temos unha percepción do mundo exterior, nos temos a percepción que temos os seres humanos modernos, non? Outros animais, dependendo dos seus órganos dos sentidos e do seu sistema nervioso, percibirán outros mundos. Por exemplo, estas margaridas que nos podemos ver agora, se saímos a corretear por aí alegremente por un prado, teñen esta pinta, pero sabedes que, por exemplo, hai moitísimos insectos que perciben perfectamente as cores. Precisamente por eso as flores son deses tons tan estupendos, non? Para atraer de maneira diferencial a distintos insectos polinizadores. As abellas do mel, por exemplo, perciben a radiación ultravioleta, que nós non percibimos. É unha parte do rango, do espectro, que nós non percibimos. E por eso moitas flores, cando se fotografían con filtros ultravioleta, amosan pois debuxos que nós non vemos, non? Por exemplo, moitas flores teñen marcada a pista de aterraxe con máis intensidade e é unha pista de aterraxe que ven perfectamente por moitos insectos. Isto é un exemplo e este é outro, non? Isto é como vemos nós estas flores e utilizando, simulando máis ou menos a percepción que pode ter destes insectos polinizadores, pois se marca esta cousa que non conocemos. Aquí hai unha interesante cuestión filosófica, que cal é a flor verdadeira, esta ou esta? Son ninguna delas ou as dúas, sí, son dúas construccións que fan dos sistemas nerviosos e cada un pois ten a súa maneira de expresión. E remato con esta señora, xa non sigo. Remato. Esta señora nos vai a dar un discurso de despedida super interesante.
Consigo deixar de aumentar o volumen? Ah, non vai, espera. Okay, here. A ver, discurso de despedida. Okay, Vale. A ver, isto depende moito de cada persoa, de cada cerebro, así que algúns o percibiredes e outros non. Mirade para esta señora, hai que mirar para ela, tedes que mirar para ela, a ver que sílaba vai decir. Bueno, un discurso bastante monótono, pero vai a repetir unha sílaba continuamente, a ver que sílaba vai a que dicir. Tedes que mirar para ela, porque en eso consiste a cousa, mirar para ela. okay, here we go. Baba, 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 Baba. Que sílaba percebidas? Algo así como tada, ¿no? Tada. Mirad a cousa, agora vou volver a poñelo, vou volver a darlle o play, a mesma imaxe, pero non miredes para ela, miredes por outro lado, pechado os ollos. Okay, here we go. Baba, Baba, Baba. Notades algún cambio? Algúns sí, outros non. O cambio que sí que se nota, que o nota porque non temos todos que notalo, é que ao mellor vou baixar un pouco o volumen. O que está dicindo é baba, con B, ba. Sin embargo, o son non se corresponde coa imaxe porque para decir baba tedes que xuntar os labios, pero esta señora non xunta os labios. Se queda con todo el tiempo, ¿no? Así que hai unha cousa e é que cando estamos construindo os sons na nosa mente, en concreto os sons da linguaxe, estamos tamén sin sabelo, ata un punto moi espectacular, lendo tamén nos labios, de tal maneira que se hai unha discrepancia, porque aquí a discrepancia é estamos escoitando baba, pero non pode estar dicindo baba porque non xunto os labios, entonces me invento un son novo. E o son que me invento é tata ou tada ou calquera cousa que pode inventarse de vosa cabeza. E isto é un exemplo moi espectacular de como unha cousa é o mundo exterior e como despois o noso sistema nervioso trata de amoldarse á situación de cada momento. E remate, vou a volver a darlle e podedes mirar e non mirar a ver se cambiades. Vou baixar un pouco o volumen para que non distorsione. Okay, here we go. Baba, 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 Baba. Bueno, pues nada. Bernardo, gracias por organizar la historia esta. No sé si tienes algún comentario o alguna pregunta. ¿Qué significa que cuando la señora hable, oiga que el cambio no lo oigas? Simplemente que, como cando miras para ela, estás escoitando baba, igual que cando non miras, pero o sistema visual, sin que de forma inconsciente, está vendo que non pode estar dicindo baba, porque non está xuntando os labios. Así que se inventa, te inventas outro son. Igual que nos inventamos a cor amarela, inda que non existe unha cor amarela, non? Nas cruces estas. Estos son exemplos que quería poñer para resaltar que unha parte importantísima do mundo que construímos é unha construcción. Que non é que funcione mal o sistema, que é así e xa está. Pero unha cousa, isto é unha pregunta, sabedes, a neurociencia agora vai máis alá do que simplemente tratar de comprender
a estructura mecánica e química, electroquímica das neuronas, sino que hai cuestións que son profundamente filosóficos, son problemas filosóficos importantes, non? Cal é a relación entre o que percibimos e o mundo que supuestamente hai detrás, non? Detrás, quero dicir, fora do noso sistema nervioso. Pero un pouco, dixetes que nos inventábamos a cor amarela. Xa o biches, tío, non o dixen? Sí, pero por que todos nos inventamos a mesma cor? Bueno, porque o sistema visual ten un funcionamento similar para todos. Mirade, todos percibides o xersei laranxa. Claro, porque máis ou menos temos axustado, hai outro problema filosófico que se chama problema dos qualia, e é que non sabemos a que lle chama laranxa o resto da xente. Non, nos poñemos de acordo en que iso é laranxa e ao mellor outras persoas perciben outra cousa. Hai un neurocientífico que se chama Rodolfo Llinás que o explica moi ben, dice que o que temos os humanos é unha especie de alucinación colectiva estándar no que nos poñemos de acordo, nos poñemos de acordo en determinados qualia. Eso é laranxa porque todos o percibimos como laranxa, pero ao mellor non percibimos exactamente, construimos a mesma cousa. E o problema é que non hai maneira de saber o que está percibindo outra persoa, porque a construcción mental é totalmente intransferible. Dime. ¿Y entonces qué pasa con las personas que tienen daltonismo? Porque teñen, iso é unha modificación xenética en algúns receptores da retina que a gama de cores que construes é distinta. Non pasa nada, pero é un problema cando vivimos nunha sociedade en donde temos códigos que se basean en cores, ¿no? Como os señales de tráfico e eso. Si non, dá igual. Si todos os humanos de sempre tivésemos un tipo concreto de daltonismo, non lle chamaríamos daltonismo e sería así. Claro. Hai distintos tipos de daltonismo, dependendo de distintas modificacións xenéticas. Menudo cacharro que le va a ahí dentro, ¿verdad? Bueno, pues gracias de nuevo.